As palabras que escollemos, o idioma no que nos expresamos, construe o mundo no que habitamos. E hai un exemplo que creo que é moi claro a este respecto, propio do feminismo, é cando falamos da violencia machista. A violencia machista existía sempre, porque as veces dicen, no, parece que se puxera como se fora unha moda agora. No, obviamente, a violencia machista existiu por séculos. Agora ben, ata que se lle puxe un nome, as mulleres entendían que era unha cuestión privada, que só pasaba nos seus fogares, e bastou poñerlle un rótulo para que se empezara a falar fora e se entendera que non era unha doenza individual, senón parte dun problema estrutural e colectivo. Cando pensei en que podía concretarse este libro, a miña idea era que fora algo introductorio. Eu non pretendo que Feminismo en 100 palabras o lean as persoas convencidas. Esas non o necesitan. Seguramente xa teñen lido a moitas das autoras que aquí se referencian, pero sí que é unha chamada de atención para todas as persoas que teñen dúbidas con esta etiqueta, dúbidas que seguramente se justifican moitas veces polo ruido mediático, que ten desprestixiado esta palabra, e que hai unha resposta así inmediata de algunha xente que dice, non, eu estou a favor da igualdade, pero non estou a favor do feminismo. Bueno, o meu objetivo é convidar a esas persoas a ler o libro e que vexan que se estás a favor da igualdade entre homes e mulleres, estás a favor do feminismo, co cal, igual eras feminista e non o sabes. A min o que me dá moita mágoa e que creo que moitas poderemos coincidir en que do que se falou foi dos réditos políticos que algúns partidos querían sacar ao respecto. Nomeadamente, na miña opinión, o Partido Socialista quixo facer fenda de algo que non era unha lei de Unidas Podemos, era unha lei que gañara o movemento feminista, que no 2018 encheronse as rúas o 8 de marzo dicindo que había que modificar as leis, que era necesario asegurar normativamente que nunca máis íamos ver sentenzas tan degradantes como a da tristemente famosa Manada. Consíguese levar eso ao Parlamento e logo por uns cálculos electorais, enquisas que empezan a identificar con claridade que Unidas Podemos o partido identificado con máis claridade a prol dos dereitos das mulleres, hai un xiro sorpresivo e chegamos a unha división que na miña opinión era innecesaria e que en nada vai mellorar a posición das mulleres, todo o contrario. Alégrome de que o consentimento entrara no debate, pero creo que iso está no debate social e non foi o que centrou o debate político. Este libro é contra moitas cousas, pero sobre todo é contra a falsa equidistancia entre dous puntos igualmente válidos para discutir sobre as cousas. Non creo que tal cousa sexa así. Pero é certo que dentro do feminismo ou dos feminismos, para falar con máis propiedade, hai moito debate sobre esta cuestión. A ninguén se lle escapa que hai posturas máis favorables á abolición da prostitución e posturas máis regulacionistas. Hai que facer un drama disto? Na miña opinión, non. Creo que hai que naturalizar que nunha corrente teórica complexa como é o feminismo e como pasa con calquera outra, pasa co marxismo. A ninguén se escandaliza que dentro do marxismo haxa decenas de correntes que levan máis de un século discutindo entre eles entre a táctica e a estrategia. Para min, o que acontece co debate alrededor da prostitución ten a ver con isto. Hai debate respecto á estrategia e á táctica. Confío en que coincidimos no máis importante, que é garantir a liberdade das mulleres, garantir a nosa liberdade sexual e a inviolabilidade dos nosos corpos. Si me preguntas respecto á miña postura individual, chea de matices, de debates, de dúbidas e froito de moitas discusións e moito cuestionarse, a día de hoxe entendo que non cabe regular nada que teña a ver coa explotación sexual das mulleres, que para min é o que é a prostitución, co cal estaría a favor da súa abolición.